Boas tardes. Tamén quero agradecer aos organizadores deste encontro a súa invitación. Eu vou a ser, creo que para ben de todos vou a ser moi breve, porque gran parte do que eu iba a decir xa o dixo Xulio Carballo, o que é unha introducción aos problemas da arqueoloxía urbana. Eu no caso de Lugo, pero creemos que son problemas máis ou menos similares en todas partes. Realmente, se miramos hacia atrás, foron 3 décadas moi intensas, o que para o Lugo romano, desde que empezou un pequeno tsunami arqueolóxico coas excavacións dos aparcadoiros soterrados. E logo xa, cando eu me incorporei, eso, digamos, sería no 86, 87, e logo xa, cando eu me incorporei, que foi a principios dos 90, como arqueólogo territorial, iniciouse un proceso de gran desenrolo da arqueoloxía en Lugo, e logo, en certo sentido, despois deste forte pulo que veu separado, lóxicamente, tamén pola crise económica, pero é posible tamén que, de un xeito, nos acerquemos a un próximo declive da arqueoloxía urbana de Lugo, porque, de algún xeito, estáse consumindo o que é o xacemento arqueolóxico, as grandes excavaciones, moitas xa foron feitas, hai moita parte, bueno, parte que sí se conserva, pero que quedan selados baixo edificios restaurados, e quedan posiblemente algunhas zonas onde é posible, bueno, que na xunidade de intervención, e de algunhas que sabemos, ademais, que están, digamos, bastante alterados os restos. No inicio dos 90, realmente, houbo, a cidade viviu un proceso de empurre urbanístico no que xa xugou o seu papel o Pesón. É a época que dentro de murallas se fixeron edificios novos, se rehabilitaron moitos edificios, apareceu a necesidade dos garaxes que antes non, que estaban, digamos, que a parte arqueolóxica estaba salvada, e ao mesmo tempo foi tamén a época que ao redor da ronda da muralla fixose unha nova ronda de edificios que de alguna maneira apretan o que é a cidade. Esta época foi moi conflictiva porque cada excavación implicaba unha negociación sobre que facer cos restos arqueolóxicos, sobre todo se eran de entidade, e chegouse, digamos, a solucións variadas. Ás veces foi a extracción de restos, que non foi moi afortunada, porque logo realmente algúns ainda están por aí bailando e outros, digamos, perdían o seu sentido, como trozos de calzadas que se metían dentro de centros comerciales, etc. E claro, digamos, un dos aspectos que de alguna maneira marcan a arqueoloxía urbana de Lugo é a cota onde aparecen os restos. Isto é importante porque moitas veces a cota é prácticamente actual ou medio metro por debaixo. O cual quere decir que cualquier intento a veces de exposición ou de musealización destes restos implica non só, digamos, condicionar o que é baixo rasante, sino tamén o uso dos baixos. Logo iniciouse outra nova etapa fundamental que é a aprobación do PEPIRI no ano 97. E é, digamos, fundamental porque é a partir deste momento que non se recoñecen dentro do que é o ámbito do casco histórico, non se recoñecen os aproveitamentos baixo rasante. Isto que implica que todo promotor que quixera, por exemplo, para garaxes ou para uso de soto, quixera excavar, podía excavar, pero se os restos tiñan entidade non estaba garantizado o seu uso. É unha especie de ruleta rusa, podías excavar e haber resto de entidade que te impedían ese aproveitamento. Ten en conta que, evidentemente, non é igual unha casa de 4 pisos con garaxe
que se engarase. Non só, digamos, o valor da praza de garaxe, sino tamén o valor que has previsto na obra final, non? Pero ben, isto, digamos, a partir de aí tivemos xa uns argumentos que nos permitían a conservación. A maior parte dos traballos de conservación foi conservar os restos tal cual estaban, protegidos con seu textil, áridos, e logo facer os solados, o solado de formigón na planta baixa. O procedimento básico que seguimos desde a aprobación do PEPRI, primeiro é o Servicio Municipal de Arqueoloxía, o que informa sobre o tipo de actuación que debe facerse no solar considerando as características da obra. É dicir, se hai remoción de terra, hasta que cota se vai a rebaixar, se simplemente cambio de saneamento, é dicir, cosa deste tipo. Ese proxecto, porque digamos, é o Concello que ten a competencia sobre os proxectos edificatorios. O proxecto arqueolóxico autoriza a Consellería de Cultura e a partir de aí hai unha supervisión conxunta tanto do Servicio Municipal de Arqueoloxía como nosa de todo o que é a execución dese proxecto. Isto conleva que xa, digamos, durante esta intervención, de unha forma consensuada, discutimos e plantexamos cal pode ser o futuro da excavación. Moitas delas, evidentemente, como son actuacións que solamente implican saneamentos ou ascensores, fai a mellor un control arqueolóxico. Polo que antes dixen do problema, digamos, da cota, incluso nos controles arqueolóxicos, plantexan problemas, porque, problemas no meu criterio, se entramos en contacto co que é un depósito arqueolóxico de interés, inda que a cota de obra este, digamos, a menos 30 ou a menos 40, e a partir de aí entramos en contacto co depósito arqueolóxico. Na miña idea é que, de alguna maneira, en cada caso considerando, pero a mellor hai que agotar, se non podemos deixar o que é estrato arqueolóxico cortado pola mitade. Este problema, por exemplo, veuse moi claro nas actuaciones do Instituto Galego de Vivenda e Solo, cando levou a cabo un programa de restauración no Burgo medieval. Isto supuso moitísimas actuacións arqueolóxicas, basicamente, ao ser o Burgo medieval e ser edificacións onde non estaba previsto aproveitamentos baixos rasantes, pero ainda así houve que facer intervencións arqueolóxicas nunha zona donde os estratos romanos salían a un nivel moi superficial. É dicir, que simplemente para instalaciones de saneamento, ascensores, desde logo, entrábamos en contacto. E iso levou a que se fixeran incluso actuacións onde se deixaron os restos arqueolóxicos para integralo nos futuros edificios e que podesen ser visitados. Isto frustrouse en parte porque logo entramos na crisis e os cambios políticos e está todavía por solucionar. Pero sí había, digamos, en todo o que é o Burgo medieval elementos interesantes como cloacas, calzadas, restos de edificios, etc. E logo, finalmente, no caso do, digamos, do Círculo das Artes, tan só dicir que realmente que é o problema, como vemos en todas partes na arqueoloxía urbana, que foi un longo proceso, porque realmente isto iniciouse no 2004 e acabouse de solucionar hai un par de anos. E iso que sempre, hubo negociaciones longas, hubo que modificar aspectos dos proxectos edificatorios, pero, digamos que sempre houve sempre un bo ambiente, non houve, en ningún momento chegou a haber así hostilidade, non? Pero, digamos que son procesos moi longos. Ben, pois eu deixo xa a Enrique. Bueno.
Boa tarde. Ante todo, bueno, reiterar o agradecemento ao Consello da Cultura e felicitalos por este tipo de encontros e de debates. Eu tamén vou intentar ser breve dado as horas que estamos para que haxa tempo de debate. Na mesma línea que os compañeros de Vigo, a minha intención é contextualizar a excavación do Círculo das Artes no que é a arqueoloxía urbana en Lugo, non? Neste sentido, o título que eu escollín da Arqueoloxía Urbana en Lugo, da excavación a posta en valor, recolle moi ben, ou resume moi ben o que foi a evolución da arqueoloxía urbana na cidade ao longo destes 30 últimos anos. Por lo tanto, un pouco que vou facer é o balance das excavacións destes 30 últimos anos. E queria facelo tocando diferentes aspectos, desde a propia xestión, a excavación, a investigación, e un dos máis importantes da miña perspectiva que é o da divulgación e difusión. Na xestión non me vou a meter moito ni parar, porque xa se deixou aquí, se apuntou bastantes cuestións. O que sí, un pouco na línea que apuntaba Gonzalo, e da miña perspectiva, o que é a evolución da actividade arqueolóxica na cidade, tanto do punto de vista da normativa ou da regulación, como do punto de vista da propia investigación, eu diferenciei dúas etapas claras, e o punto de inflexión é o PEMIN, o 1997, que é a aprobación do PEPRI, por o que significa para o futuro da arqueoloxía urbana. O punto da partida, como xa se dixo, é 1986, do punto de vista do que é a excavación arqueolóxica urbanas tal como as conocemos hoxe. Bueno, tamén se comentou aquí a problemática das excavacións deste ano. Bueno, as excavacións iniciáronse cun equipo dirixido por Xulio Carballo, que iniciou previamente unhas catas nestas tres plazas, dúas centrais e unha ao exterior do recinto amurallado, motivados por uns aparcamentos, con toda a polémica que houve, pero, desde a miña perspectiva, o punto de interés, evidentemente, é evidente, porque, a partir de aquí, se inicia todo o proceso de excavación arqueolóxica en Lugo, as primeiras consecuencias inmediatas é que, por unha banda, dado que, do punto de vista normativo, non é caixón vacío, pero que, do punto de vista menos da normativa da arqueoloxía galega ainda non estaba definido, o primeiro que a primeira consecuencia é a redacción dunhas normas provisionais, que se titula para as excavacións de urxencia na cidade de Lugo, que se redacta a finais do ano 86 para a Comisión Territorial da Histórico-Artística da provincia de Lugo. Casi inmediatamente, no ano 88, tamén a creación, que considero que tamén foi importante, do Gabinete Municipal de Arqueoloxía, o mellor dito, do Arqueólogo Municipal. Inmediatamente, a segunda consecuencia é que, a tenor da elaboración do Plan Xeral de Ordenación Urbana no ano 91, xa se tuvo en conta toda a problemática das excavacións e, por primeira vez, dado que, como vamos a ver agora, se documentan restos máis alá do que foi o conxunto histórico-artístico, que estaba delimitado por o recinto amurallado, hai zonas dentro do recinto, fora do recinto amurallado, da que se documentan documentos arqueolóxicos, e, por primeira vez, nesta normativa, por primeira vez, se recolle unha zonificación arqueolóxica que é significativamente de gran interés, aínda que, como todas, ten os seus valeiros. A segunda fase, para min, que podíamos levar hasta hoxe en día, ainda que podíamos identificar unha subfase que podía ser a partir do ano 2000, coincidente precisamente con todos estes procesos de posta en valor e conservación, pero, grosso modo, está marcada por o PEPRI e por a integración, digamos, da protección arqueolóxica no ámbito urbanístico, dunha forma clara e evidente, con todo o que comentou Gonzalo, o aproveitamento baixo rasante, etc. A día de hoxe, o PEPRI é un pouco que marca o volumen das excavacións arqueolóxicas en Lugo. A actividade arqueolóxica nestes últimos 30 anos, evidentemente, se centra fundamentalmente tanto no ámbito PEPRI como no actual ámbito do Pexón, que é o que é recentemente aprobado no 2011, que xa recolle ambas zonas periféricas máis alá do propio recinto amurallado, nas que se demostrou interese arqueolóxico en base ao achádego de restos de entidade. Pero, como dicía, fundamentalmente nestes 30 anos, o volumen de excavacións evidentemente é importante, pero, bueno, esta gráfica para mí é significativa porque marca un pouco esta evolución da arqueoloxía urbana en Lugo en función, fundamentalmente, destas dúas fases, pero tamén de como foi evolucionando, lógicamente, ao tratarse dunha cidade, é máis no caso de Lugo, que plantexa un problema específico como que é unha cidade, unha capital provinciana, onde a industria prácticamente inexistente, e aquí tuvo moito peso o tema da construcción. E, por lo tanto, a evolución das propias excavacións e da propia arqueoloxía foi en consonancia á propia construcción, dado que, evidentemente, as excavacións se realizaban en función das obras novas que iban facendo. Bueno, o primer período, que dicía, do 86 ao 97, está marcado fundamentalmente por as excavacións arqueolóxicas en área.
A partir de 97 xa se inicia un maior volumen de controles e sondeos. Isto fundamentalmente ocorre porque entre os anos 89, 1989-90 se leva a cabo o que é o proxecto de peatonalización do casco histórico. Entón, aquí levanse a cabo unha multitud de controles a nivel de rúas, que é o que aquí tamén diferenciamos como seguimento de obra lineal, que teñe que ver fundamentalmente con obras de infraestructuras de carácter relacionadas co tema eléctrico, sanitario, hidráulico, etc. É tamén significativo, constante tamén co que apuntaba Gonzalo, no ano 2004-2005, o repunte dos controles e a predominancia dos controles e sondeos sobre as excavacións, que teñen que ver tamén co control, os controles que se levan a cabo no plan que leva a cabo o IGUS na zona da Tinería, no proxecto de rehabilitación. E tamén está en consonancia unha certa decaída do volumen de excavacións co tema da crise do ladrillo, é evidente. En Lugo, iso vese moi claramente, e o mellor exemplo que se pode ver esta imaxe do mundo do ladrillo foi o tema das grúas. Durante a década dos 80-90, en Lugo só se vían grúas de construcción. A partir de justamente do ano 2004, 2005, 2006, as grúas desapareceron da paisaxe urbanística de Lugo, o cual é significativo tamén, e isto ten a súa repercusión na propia evolución das excavacións arqueolóxicas. Bueno, aquí tamén reseñar que a partir do ano 2000, bueno, eu diría a partir do ano 2000, en que os proxectos non se empezan a executar ata o primer proxecto hasta 2004-2005, xa vemos que repunta ou hai unha clara significación ou unha presencia significativa dos proxectos de conservación, que é o que vamos a ver un pouco na última fase da presentación. Bueno, do punto de vista das excavacións de Lugo, falaba xa antes, xa tamén o expresou Xulio na súa presentación, hai que uns precedentes claros. Estes precedentes pasan por un coñecemento do Lugo, pero non do punto de vista tanto da cidade romana, senón de que ele tiña que existir algo máis que unha simple muralla, porque evidentemente estamos falando dunha capital que tuvo unha predominancia no Imperio Romano, na época, concretamente, entre o século I e o século V. Isto son maioritariamente de achádegos casuais. O mellor exemplo de 1842, que é o famoso mosaico de Batitales, o cual tamén ten unha certa repercusión, porque además é un dos primeiros mosaicos documentados en ámbito urbano en Galicia, xunto cas excavacións ou achádegos, por exemplo, aquí en 1948, dunhas restos que aparecen na Rúa Montevideo. No ano 60 descúbrese a Precina de Santa María con motivo dunhas obras que se realizan na Praza Santa María, e conxuntamente tamén restos dunhas placas, e ao mesmo tempo tamén se empezan a producir os primeiros achádegos na muralla. A muralla empeza tamén a ter unha certa presencia no momento arqueolóxico porque aparecen documentadas as primeiras escaleiras orixinais da muralla. Isto vai tamén en consonancia porque a partir do ano 86 non só se inicia a actividade, se ten en conta o que é o Lugo romano, como, o mellor dito, Lugo, ciudad, como xacemento romano, senón que a propia muralla tamén empeza a ter a adquirir presencia. Porque a partir do ano 86, xa digo, no 88-89 se realizan tamén as primeiras intervenciones con control arqueolóxico, é dicir, obras de restauración na muralla que xa levan control arqueolóxico implícito, non? Desta maneira, cando aparecen tamén, ou se empezan a excavar as primeiras escaleiras en línea co que víamos antes. As excavacións do ano 86 das tres plazas son significativas porque van marcar ou van a sentar as bases do que vai ser a investigación, do punto de vista da investigación do Lugo romano a partir de aquí. Hai que recordar que na Praza de Santo Domingo aparece un importante conxunto dunha domus que está delimitada por dois eixos viarios, é dicir, un cruce de vías, o cual xa nos fala dunha trama urbana significativa, porque é unha cidade romana. Por outra parte, tamén se documenta nunha das plazas, que é a Plaza do Ferrol, unha importante necrópole, eu creo que non sei se é a primeira necrópole de incineración, ao menos en ámbito urbano sí, con un conxunto de máis de 60 cistas e fosas de incineración. E, por outra banda, na Plaza da Constitución, xa fora do recinto urbano, tamén é significativo o achádego dunha necrópole, neste caso tardo-romana, e algún resto de carácter constructivo. Por que digo que é importante estas intervencións, a parte do volumen das excavacións? Porque xa se empeza a ter unha idea, empezamos a ter unha idea do que podía ser a cidade romana. Xa neste momento temos claro que un dos achádegos clave é a necrópole de incineración da Praza do Ferrol, porque nos está dando a entender que o trazado da cidade alta imperial
e o trazado da cidade amurallada baixo imperial non son coincidentes. Aquí hai algo que desentona. Todos queríamos que a cidade de Lugo, o Lugo romano, se reducía ao mero recinto amurallado. Por lo tanto, había referencias de restos achádegos nos ámbitos periféricos a muralla, en algúns barrios, barrio de Catelo, barrio de San Roque, pero non estaban contextualizados, por lo cual descoñecíamos. É significativo porque non só iso, sino que tamén se realiza nestes anos, na década dos 80-90, algunha das primeiras intervencións nestas zonas, no barrio de Recatelo, onde tamén empezan a aparecer estruturas de ámbito urbano. Por lo tanto, xa temos máis ou menos, digamos, unha idea do que podía ser a cidade romana no Alto Imperio, en tanto en cuanto sabemos que as necrópolis, a de incineración concretamente, están circunscritas a un período cronolóxico moi definido e por a propia, digamos, disposición da reglamentación do urbanismo romano sempre aparecen fora ou delimitarían, digamos, os recintos urbanos. Por lo tanto, estes dos elementos, a necrópolis tanto a de incineración do Prazo do Ferrol, que despois se verá corroborada co achádego no ano 89-90 de outra necrópole aquí, dentro tamén do recinto amurallado, no denominado Carril das Estantigas, xa nos están marcando, como dicía, a delimitación do ámbito urbano da cidade alta imperial, que, como vemos, non son coincidentes porque o que fai a muralla no século III é, ben por motivos de orden topográfico, ben por motivos de orden defensivo, adaptarse ao terreno, é dicir, a topografía, isto trae como consecuencia que se deixan fora zonas urbanas, amplias zonas urbanas ao exterior da muralla que quedan agora, digamos, de forma prácticamente abandonada. E así o constata a arqueoloxía que a partir do século III, final do século III, principio do século IV, estas zonas se abandonan. Por lo tanto, gánanse novos espacios hacia o norte, e estes espacios se reurbanizan durante o século III e século IV. Vale? É significativa tamén, durante estes primeiros anos desta primeira década, a excavación no ámbito da ronda da muralla dunha serie de solares no cual se pode detectar o foso da muralla. Tamén xa nos está ofrecendo unha nova perspectiva do que era a muralla. A muralla non só é un muro defensivo, senón que se empeza a definir como un complexo defensivo. A existencia dun foso que, como se comprobará en anos sucesivos, circunvalaba a muralla prácticamente de forma continua. Tamén, na década dos 80, se excava un ámbito de necrópole, neste caso baixo imperial, pero con presencia de necrópole de cistas de incineración no ámbito de San Roque, justamente nos anos 89 e 90, o cual contribuye á delimitación dese espacio urbano, e, digamos, tamén nesta década, un dos elementos significativos, digamos, do que vai ser un das pezas estrellas do que é a arqueoloxía urbana, que é o achádego en contexto arqueolóxico dun dos tres hitos fundacionais que conocemos da cidade, digamos, a pedra fundacional que é esta, que temos aquí, perfectamente inteira, dos outros dos só conservamos anacos que apareceron repropietados na muralla, pero na cual se nos dá, dice claramente, quen fundou a cidade e máis ou menos en que época. Por lo tanto, temos xa un dato epigráfico de primer orden que nos remite a unha cronoloxía concreta, anos 15-13 a.C., donde Paulo Fabio Máximo, que é o que ven dicindo a inscripción, legado de Augusto, en nombre de Augusto, funda esta cidade. Vale. A segunda fase, a partir do ano 97 ata 2015, evidentemente, multiplícanse as excavacións, pero, desde o punto de vista destas excavacións, quizás, para min, desde a miña perspectiva, un dos achádegos máis sobresalientes é a delimitación do ámbito foral. E isto, de aquí quero facer un inciso, é motivado gracias a todos os controles arqueolóxicos que se realizan nas rúas que delimitan esta zona, Rúa da Raíña, Progreso, Santo Domingo, Xoán Montes, controles arqueolóxicos que na maior parte das veces non se lle dá o valor e a importancia, pero que nos ámbitos urbanos teñen un valor crucial, porque, ao fin e ao cabo, o que vamos facendo, tamén como se dixo no seu momento, é recompoñendo este puzzle que é a cidade romana. Gracias á ubicación, e sobre todo a partir da última década, da cual se empezan xa a se posicionar moitos dos restos, sobre todo nos últimos anos, no que xa nos empezamos a traballar con o sistema GIS, isto empeza xa a definir o que vai ser a forma urbis da cidade romana. Por tanto, a día de hoxe, digamos que un pouco plano actualizado, xa temos unha perspectiva bastante clara do que, evidentemente, podía ser a cidade romana cunha retícula urbana que para nada é regular, non é a típica retícula urbana que todos coñecemos da cidade romana, que vemos que hai diferentes tamaños de ínsulas, que hai rúas que
son perpendiculares, pero hai outras que rompen a orientación. É dicir, o Lugo ofrece unha topografía urbana bastante singular e, evidentemente, todo eso obedece a propia características da situación da cidade nun alto, con un marcado acentuación da pendiente cara ao río Miño e cunha cresta que é a que marca justamente a rúa San Marcos e a rúa Progreso, que é onde se localiza, por outra banda, o foro, é dicir, na parte máis alta da cidade. Ben, este ámbito foral, do cual non temos restos arqueolóxicos prácticamente de entidade, se traduce a partir do análise dunha serie de muros que van aparecendo en torno a esa zona e que, unha vez montados sobre a planimetría, ofrécenos esta perspectiva. Verámoslo a ver un poquinho máis adiante, como a partir de aí xa temos máis ou menos definido que sería o foro, aínda que non temos restos arqueolóxicos significativos como todos queremos ou pensamos dun foro. Bueno, a partir de aquí, digamos, voume centrar un pouco máis no que é a investigación e que é o coñecemento do Lugo romano. Dicía, a traza da cidade romana a temos máis ou menos definida en cuanto a elementos principales e xa tamén empezamos a coñecer algúns elementos que son definidores do urbanismo romano, que se repiten en todas as cidades romanas e que, evidentemente, en Lugo ofrece as súas particularidades, lóxicamente. O da retícula urbana, o da trama viaria, que é unha das cousas tamén máis importantes, porque aquí tamén xoga moito o tema das coincidencias. En Lugo tuvemos a sorte que, prácticamente, desde que se inicia o proceso de excavacións en área no ano 86, houve un gran volumen de excavacións nas cuales se puderon encontrar restos viarios, é dicir, restos relacionados cas calzadas, cas rúas que conformaban a cidade. Eso foi de gran importancia para poder reconstruir a trama viaria e poder restituir a planimetría da forma urbis. Por lo que sabemos, al menos arqueolóxicamente, de momento non se pode dicir ninguna cousa nin o contrario, a cidade Alto Imperial é unha cidade aberta. É dicir, non coñecemos muralla no Alto Imperio. A muralla, como sabedes todos, está construída a final do século III, pero do que é a cidade do Alto Imperial non temos restos materiales arqueolóxicos que nos digan que había unha cidade murallada. Por lo tanto, mentre non se demostra o contrario, imaginámonos, cabe imaginarnos unha cidade aberta, ainda que poda sorprender a moita xente. O foro, un dos elementos definidores do urbanismo romano e da cidade romana. No caso de Lugo está moi claro, porque tradicionalmente sempre se ubicaba o foro na zona do Campo na zona da Praza do Campo, porque era un dos lugares que tradicionalmente, xa desde a época medieval, se relacionaba co centro da cidade. O foro de Lugo é un foro de entidade, un foro que prácticamente abrangue casi os 20.000 metros cuadrados. Por lo que sabemos hasta a fecha, temos bastante ben definidas tres espacios que definirían un foro, que por unha parte, área sagrada, localizada cara ao norte, un ámbito de praza porticada onde se localizarían ambos márgenes as tabernas ou tendas, e agora ao sur, nos últimos anos, estamos definindo, gracias a estos restos como comentaba antes, debido aos controles arqueolóxicos e a unha pequena excavación en área, o que cuidamos que podía ser a situación da basílica. Dicía antes, a sorte de poder documentar en moitas das excavacións tramos de viario urbano que nos definen como eran as calles en Lugo, como era o tipo de rúas, cual era a infraestructura destas rúas. Como vedes aquí, responden a un mismo prototipo, rúas donde se diferencia por unha parte un ámbito de calzada pavimentada con canto rodado de río moi miúdo, nas cuales advertimos a secuencia de capas en función das diferentes épocas, as diferentes reformas que se foron sucedendo ao longo do tempo. Tamén se caracterizan estas rúas porque solen ter un ou dous ámbitos porticados aos lados, é dicir, as aceras estaban porticadas, o cual é un gran avance para o que é o urbanismo romano. E, por outra parte, tamén, en algún caso, non en todos, porque non en todas as tiñan, documentamos a existencia de cloacas, é dicir, de canalizacións abovedadas, soterradas, baixo o eixo viario, como suele ser perceptivo. Ainda que en Lugo presenten unha particularidade, e é que as primeiras canalizacións relacionadas con canales ou de desagüe ou cloacas non van baixo o eixo viario, senón que van nos laterais, e estas cloacas documentadas, al menos do punto de vista arqueolóxico, nas que coñecemos que son dúas, contextualizámolas xa en época baixo imperial, é dicir, son tardías para o que sería o urbanismo de Lugo. As infraestructuras hidráulicas, xa conocemos, xa desde a primeira época, desde os anos 86, había referencias, ben é verdade, desde antigo, xa desde o obispo Izquierdo xa nos dice que no século XVIII, cando el refai o acueduto, o fai en base ou sobre o antigo acueduto romano, por lo tanto, coñecemos xa a localización do acueduto romano, sabemos que é un acueduto de captación de manantiais, que se localiza a apenas 2 kilómetros ao norte da cidade,
temos definido, bastante ben definido na actualidade, o trazado deste acueducto, con restos máis ou menos conservados tanto na periferia da zona do recinto amurallado, sobre todo na zona do barrio da Milagrosa, Piringalla, como dentro do propio recinto urbano, onde recentemente, nos últimos anos, apareceron os restos das excavacións. Temos os sistemas de captación mediante pozos, temos as canalizacións e, como dixen, temos as dúas colacas, al menos as que conocemos ata a fecha, dúas colacas que coinciden que os dois eixes viarios principais, que antes non comentaba, pero que están máis ou menos definidos, en toda a trama urbana romana, que é o de Cumanus, é dicir, o eixe este-oeste, e o cardo, que é o eixe norte-sur. No caso das colacas, sempre aparecen encaixadas baixo os eixes viarios dos decumanos, porque os decumanos son os que manteñen a súa orientación en función da pendiente preexistente da topografía urbana. Das casas, das domus, xa empezamos a conocer exemplos. Quizás o máis chamativo é o feito de haber encontrado restos de domus con mosaicos. O curioso, por exemplo, é que un dos primeiros mosaicos documentados é, paradóxicamente, porque comentábamos antes do ámbito urbano, das circunstancias que rodean as excavacións arqueolóxicas urbanas, o ano 86, justamente a finales do 86, casi conxuntamente, ao mesmo tempo que se remataban as excavacións nas prazas, escavouse un inmueble, foi cando un dos primeiros inmuebles que se empezou a excavar sistemáticamente, e coincidiu que nos encontramos con un ámbito pavimentado con mosaico, mellor dito, dous. O que pasa é que un deles, por estas circunstancias que se apuntaban antes da arqueoloxía urbana, metíase nos solares colindantes, pero tuvemos a gran suerte que o mosaico principal, este que temos aquí, con máis de 35 metros cuadrados, pudo ser descoberto na súa totalidade, e neste caso recuperado. Por qué? Porque nesta fecha na que estamos non se pasaba por a cabeza de que os restos tiñan que ser conservados. Estamos nunha fase na que o obxectivo da excavación, da arqueoloxía, además, tal como se denomina a arqueoloxía de urgencia, é intercambiar información por destrucción. É dicir, a nadie se lle plantexa naquele momento que a posibilidade de conservar isto. Porque, entre outras cousas, as cuestións de tipo administrativo eran bastante enrevesas, había que ir a un proceso de expropiación, etc. Por lo tanto, aquí, digamos, os esforzos van en rescatar o mosaico, recuperalo, como se facía hasta a fecha en moitos outros casos, extraelo. E para iso, sí que, da Dirección Xeral de Patrimonio, se contratou un equipo de especialistas de Mérida, que foron os que levantaron o mosaico, e o que hoxe se pode contemplar no Museo Provincial. Bueno, non mencionei, nos últimos anos, a partir do ano 2000, que realizaron as excavacións na Rúa do Dr. Castro, e apareceron os mosaicos relacionados co famoso mosaico de Batitales. A suerte tamén fixo que, bueno, mencionarei despois, este foi un dos primeiros casos nos que se pudo levar a cabo un proceso de musealización in situ, evidentemente debido á entidade dos restos, e que se prorrogou no tempo coa conservación baixo a rúa a través do sistema de ventas dos que me vou a referir tamén despois. Tamén conocemos algún dos sistemas de termas ou baños públicos, aparte das máis que coñecidas termas romanas, temos varios exemplos de termas de carácter privado ou público dentro do propio ámbito urbano da cidade. Coñecemos elementos relacionados ca propia actividade económica da cidade. Hoxe en día sabemos que Lugo é un dos máis importantes centros económicos, en este caso relacionados ca actividade alfareira, que existen no noroeste, en todo o noroeste, en torno ao século I, século III, ou incluso século IV. Unha importante produción de cerámica e que ven, como demostran, os múltiples achádegos que se producen na banda norte e noreste da cidade de fornos, como vedes aquí. Fornos de cerámica, ou xa son máis de unha trintena que os que están documentados neste espacio. Por lo tanto, isto tamén contribuye a definir os espacios urbanos dentro da cidade. Temos espacios relacionados coa actividade económica, situados ao norte e noreste da cidade, temos espacios relacionados co ámbito público, como é o tema do foro, temos un espacio relacionado co ámbito residencial, como é o tema das domus, e temos o espacio relacionado co ámbito funerario, como son as necrópolis, xa cos exemplos que contaba antes, pero con algún máis que se foron documentando nestes anos. Por exemplo, coñecemos unha gran zona de necrópole aquí nesta zona comprendida entre o barrio de San Roque e a estación de autobuses, a Praza da Constitución, precisamente relacionada cos achádegos estos que se produciron nas intervencións realizadas no ano 86, un ámbito de necrópole na cual se documentan os dous tipos de enterramento, que é o de inhumación e o de incineración. Depois conocemos outros elementos cara ao norte e tamén empezan a aparecer algúns indicios
cara a esta banda, donde, por outra parte, xa había referencias, na década dos anos 60, ao achádego de enterramentos, na zona, concretamente, de Recatero. E, bueno, máis recentemente tamén temos, relacionado co tema do culto, en toda a cidade romana, evidentemente, os espacios de culto están definidos. Máis alá do clásico Capitolio, o templo capitolino, no cual, evidentemente, non temos evidencias, si conocemos a existencia non só a través da epigrafía, que é moita, sobre todo os achadegos epigráficos que apareceron na muralla en todos estes últimos anos, senón, quizás o máis salientable, é o recente achádego dun mitreo, ca sorte de que non só se pudo documentar o propio resto do templo do mitraico, senón a ara que define ese templo mitraico asociado a súa vez a un espacio doméstico, asociado a súa vez á muralla, un conxunto bastante importante e significativo, así como outros restos, por exemplo, no entorno da necrópole de San Roque, que, bueno, que podían ter un carácter cultural ou ben relacionado con tema funerario ou ben relacionado con outro tipo de cultos, e o máis recente do que nos vamos a chegar agora, que é o que se denominou Templo do Círculo das Artes, con esta planta tan significativa. Bueno, da muralla non vou a dicir ni me vou a deter, porque isto exigiría prácticamente outra charla, pero sí salientar o que comentaba ao principio. As excavacións desarrollanse ao mesmo tempo que na propia muralla se empezan a realizar traballos arqueolóxicos. É dicir, a muralla prácticamente hasta esas fechas, todas as obras de reformas que se realizaban non estaban contemplados os controles arqueolóxicos, por lo tanto, apenas se sabía nada dela. A partir de que se inician co plan director, sobre todo no ano 90-91, empezas a realizar controles, entonces empezamos a encontrar con auténticas novedades. Entre todo, o sistema de accesos, no cual se documentan prácticamente escaleiras en cada un dos cubos, o sistema de enlucido, que sabemos ahora que a muralla que estaba enlucida, que levaba un enfoscado que cubría tanto por interior como por exterior todo o paramento, o sistema do foso, é dicir, en definitiva, a existencia dun auténtico complexo defensivo que define este sistema fortificado a finais do século III e principio do século IV. Bueno, voume xa para ir rematando nun dos apartados que coido que tamén ten unha certa, xa se tamén comentou ao principio, presencia nos últimos anos en Lugo, que é o tema da divulgación e difusión. Bueno, aparte dos tradicionais sistemas de exposicións que xa coñecemos, vense a través de museos ou exposicións monográficas, como a que en Lugo existe na denominada Sala Portamiñá, que se constitui nunha exposición permanente do que é o Lugo romano, outras de nova creación, como foi o Centro de Introducción da Muralla, o máis recente denominado MIL. Existe o tema das publicacións, neste campo está vinculado tanto o tema da divulgación como o tema da investigación. É verdade que en Lugo, xa desde as primeiras décadas dos anos final dos 80, a raíz das excavacións, xa as primeiras publicacións apareceron no ano 95, xa se fixo a primeira publicación monográfica, hai algunha tese desarrollada tamén, todo vinculado a temas de investigación, pero tamén a temas de divulgación, como esta serie de publicacións que desde o Concello iniciamos, denominada Traballo da Arqueoloxía, con esta iniciativa, que dar a conocer os achádegos e a historia e a arqueoloxía de Lugo. E, aparte disso, unha serie de elementos que teñen que ver, sobre todo, con folletos informativos relacionados tanto cos elementos conservados como con outros aspectos. Pero un dos pesos tamén que está adquirindo últimamente, que ten a súa presencia relacionado co tema da difusión, é o emprego das novas tecnoloxías. Isto é unha ferramenta de gran utilidade porque nos permite achegar dunha forma gráfica clara a arqueoloxía e os restos arqueolóxicos á cidadanía. E, ao mesmo tempo, realizar cousas como esta, que son unha serie de aplicacións multimedia que ahora mesmo se poden ver tanto nos diferentes centros musealizados como, espero que no seu momento se poda facer tamén a través da propia página web. Pero o máis importante de todo é que na última década, o que se levou a cabo, sobre todo, é unha sensibilización con relación aos restos, e se empezou a poñer en valor, por decirlo de alguma maneira, que é unha palabra que non sona así moi clara, pero empezamos a valorizar o patrimonio arqueolóxico urbano a través de unha serie de actuacións que teñen que ver, en primeiro lugar, co conservación in situ dos restos arqueolóxicos. Evidentemente, todo isto ben motivado por unha normativa persistente, como se falou aquí, sobre todo a raíz do PEPRI, na cual, ben sea por criterios de monumentalidade, ben sea por criterios de prácticos, é dicir, comentaba o Gonzalo, a problemática de conservación en Lugo moitas veces ben motivada por a propia localización dos restos e a altura destes restos. De feito, por exemplo, este é o caso máis sintomático na Casa dos Mosaicos, o primeiro espacio musealizado en sótao visitable, tuvo unha problemática bastante significativa, na cal, por exemplo, houve que modificar
tanto o baixo da zona comercial para que fixéramos compatible a conservación dos restos co propio espacio comercial do negocio, non? Que é un dos logros que creo que tuvo o seu éxito neste sentido. A pesar de que hai detrás unha polémica, pero ao mesmo tempo unha modificación do urbanismo, neste caso o plan especial, cando houve que modificar as alturas dos edificios para poder compensar ao propietario, bueno, problemáticas que se poden sacar no debate. Outros espacios é o Centro Arqueolóxico de San Roque, que ten que ver, sobre todo, cun espacio público, porque este ocupa un espacio de xardín e un espacio de rúa. Por lo tanto, aquí era máis factible e máis fácil conservar. E, por último, o máis significativo é a denominada Domus do Mitreo, a que xa me referí, que ocupa o actual sede do Vicerrectorado. Bueno, facer alusión, por último, as denominadas ventanas arqueolóxicas, unha definición que non é ni máis que a localización de espacios arqueolóxicos en ámbitos públicos, plazas ou rúas. Fundamentalmente, isto pudo levar a cabo nos últimos anos gracias, entre outras cousas, por exemplo, ao desarrollo de proxectos como Urban, proxectos que teñan a súa repercusión non só no casco histórico, desde o punto de vista da arquitectura, senón tamén, como podemos ver aquí, no punto de vista do patrimonio cultural, que permitiu a recuperación destes espacios. A comercialización destes pequenos espacios, un deles pode ser discutible, entre os cuales se atopa, como non pode ser de outra maneira, o elemento que vai ser ahora a exposición Roberto, que é o Templo do Círculo das Artes. E con isto remato. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, primeiro, dar as gracias ao Consello de Cultura Galega e a Teresa Nieto por invitación tamén. E nada, vou ir rapidamente a ver se nos queda algo de tempo para o debate. Bueno, a intervención esta, como xa comentou tamén Gonzalo, inda que se levou a cabo, finalmente, fai 2 anos, pois comezou no 2004, coa presentación do proxecto de, bueno, cando compraron o Círculo, pois comprou 2 casas que había ao lado do edificio do Círculo das Artes para o seu disfrute, non? Facer unha cafetería, espacios públicos, etc. E a parte traseira. Como había remoción de terras, o xardín que era unha cota máis alta do que estaba proxectado no proxecto arquitectónico, bueno, pois había que facer a excavación arqueolóxica, que se autorizou o proxecto no 2005. Esa excavación dirixiu unha miña compañera, Mariluz Fernández, bueno, en varias fases, como tamén comentou Juan Carlos, pois, bueno, en arqueoloxía urbana, pois, eso, por temas de seguridade, temas de moita índole, pois, bueno, en distintas fases. A raíz dos resultados desa excavación en área, a que apareceu, bueno, que se deu en chamar o Templo Romano, pois, bueno, a resolución da Dirección Xeral de Patrimonio, seguindo, digamos, os informes técnicos do Concello, pois era de conservar os restos in situ e poñer en valor o que era o edificio. Os restos, concretamente, bueno, vemos aquí a situación da zona de intervención dentro da muralla. Esta, en azul, é a zona na que intervimos nós no 2013, pero este é o Círculo das Artes, Praza Maior, e estas son as casas que se compraron, non? Pois, bueno, na excavación do 2005, tanto se interviu no interior dos solares, mediante catas, como no exterior, non? Nesa primeira resolución, bueno, o que mandaba pois, era a conservación in situ dos restos desde a parte traseira, bueno, desde a cara interna da muralla ata a parte traseira destes edificios, conservalos todos, bueno, in situ, poñeros en valor. A parte do edificio, nada máis, non? Como non especificaba nada máis esa resolución, bueno, a parte de algunhas alegacións que hubo parte do Círculo, que, bueno, retrasou, o que motivou outra resolución no 2008, etc. Bueno, finalmente, no 2013, encargaronos a nos a que era a excavación, o control arqueolóxico, consolidación dos restos e todo, do que era o edificio romano. O proxecto arquitectónico, despois de varias reunións que tuvemos ali no propio Círculo, que bueno, non foron tan así como decía Gonzalo, en un momento xa o tenso, penso, pero, bueno, pois, claro, o problema é que estamos ante un edificio que ocupa casi 100 metros cuadrados, non? Claro, para poñernos en valor, para que foran visitables, non podían quedar ao aire libre, había xente que dicía que sí, outros que non.
a propiedade tampouco lle interesaba telos ao aire libre porque non os podían pisar, querían poder pisarlos pois, en algún acto, porque esta zona que compraron pois, era para disfrute deles tamén, non? Este patio traseiro. Por problemas de edificabilidade tamén co Pepe, non sei que pasaba, non podían subir máis de 1 metro de altura, entón, ao final, se por unha outra ventana arqueolóxica, pero, claro, para 100 metros cuadrados, non sei se hai moitas ventanas arqueolóxicas de 100 metros cuadrados. Claro, no proxecto que vimos todos e que se autorizou, unha cousa que se pinta, despois, cando vimos, os resultados, bueno, eu penso que non nos gustou moito a casi nadie, non? Que é unha estrutura metálica. Sí, moi forte. É moi forte, sí, porque, claro, os vidrios para, bueno, isto saben máis os arquitectos, non? Pero para que aguantaran o peso non sei cantos kilos por metro cuadrado, pois, bueno, ao final hai unha estrutura metálica que, bueno, cubre casi os restos desde a muralla, despois, sí, vistos desde arriba, desde as escaleiras do círculo, pois, é bastante ben. No 2005 empezaron a excavación, non? No 2006 escavouse tamén unha ampliación da escaleira, fixose unha zapata, bueno, as escaleiras máis de seguridade dos edificios. No 2010 fixose a sondaxe da... Bueno, nesta planimetría, que é do Concello de Lugo, vemos aquí o foro, vemos que a zona de intervención é esta de aquí, non? Como vemos, nesta zona é un baleiro moi grande, en canto a restos arqueolóxicos da cidade de Lucas Augusti, non? Na Praza Maior non temos datos, o que sí sabemos, pois eso, nesta zona pois, hai un traínsula, unha calzada, a muralla que corta todo, e como veremos despois, pois, bueno, os restos que os vou falar agora, non? Esta foi a zona que nos tocou intervir. Unha vez xa se fixo o edificio, bueno, no 2000, como decía, no 2010 fixo esta zapata tamén de unhas escaleiras de urxencia que tiñan que ter o salón de actos do edificio, as escaleiras tamén de un gusto así un pouco tal, pero autorizadas e todo, e a zapata de formigón, escavouse esta zona porque faltaban estes marxes de seguridade, o marxe oeste, norte e tamén toda na zona leste, non? Despois, no 2011, iniciaronse tamén a excavación para outras escaleiras de seguridade tamén por sótanos dos edificios e escavouse esta zona, non? Co cal quedaba por excavar todas estas zonas, un marxe de seguridade por aquí e todo isto. Mas despois a excavación ata cota de obra dos restos a conservar e para que se puidéramos disfrutarlos tamén, non? Do que é o edificio. Da intervención, aparte deso, tamén se fixo no proxecto da ventana arqueolóxica, estaban contempladas unhos drenaxes que se fixeron, finalmente, unhos drenaxes perimetrais para evitar as augas, as filtracións, porque sabendo dos problemas que teñen as ventanas de Lugo, optouse por sacrificar parte dos restos que había alrededor do edificio, que nos serviu para documentar as fases anteriores do propio edificio, dándonos información moi valiosa, e eu penso que sirve 2 anos despois, vemos que, por exemplo, non hai filtracións, non hai os problemas de humidade que hai en outras ventanas, hai outro tipo de problemas, dos que podemos falar despois, como son falta de limpieza, porque entra, todo tipo de basura, desperdicios, e, claro, o mantenimiento está a cargo da propiedade e non o fai, vamos. A nosa intervención, pois eso, como decía, foi excavar os restos que faltaban. Vou facer un resumen rapidísimo das fases. A parte das fases, temos unha fase de época romana, unha fase alta imperial, cun pavimento de cantos, de pequenos cantos de río, tipo Glaria, que, vendo todo isto, sería todo isto que vemos, esta mancha verde, e un pavimento que despois, nas seguintes excavacións que fixemos das zanjas perimetrais, nos solares da casa, na parte anterior da casa, cara a Praza Maior, controles que se fixeron e todo, este pavimento alto imperial, anterior á construcción da muralla do edificio que estamos a falar, temos documentado, estamos en arqueoloxía urbana, non temos os límites, 60 metros, dirección norte-sur, uns 15-17 metros de anchura, que son os lindes dos solares, o que nos dá casi uns 1000 metros cuadrados de espacio aberto, un espacio público aberto, unha especie de plaza, sin ningún tipo de construcción relacionadas nesa fase, non? Sí que é certo que nesta zona, na zona leste, se documentou un derrubo bastante importante de lousas tomadas con mortero de cal, con opus escamenticium tamén, que se desmontou de un material imperial, restos de estuco e todo, posiblemente igual a un edificio público que fora que poda estar debaixo do edificio colindante dos franciscanos, non?
Na excavación destas fases que decíamos, deste pavimento de cantos, que tamén apareceu nunha cata que fixemos pegada a muralla, que xa fixeran tamén anteriormente nas outras intervencións, pois o pavimento chegamos a excavar precisamente nesas gabias de drenaxe, non? Deu moi pouco material, no que na construcción no propio pavimento, todo o material que deu foi un pouco de sigilata hispánica, antiimperial, un fragmento de gálica, bueno, os materiais máis tardíos que nos poden datar como mínimo a fase de construcción dese pavimento, pois son eso, época Flavia, principio do siglo II, ou por aí, que nos dan estas gilatas hispánicas. Ese pavimento estaba sentado directamente sobre o sustrato, sobre un nivel anterior, que podía ser a terra vegetal do seu momento, bueno, son esas o momento alto imperial que temos toda esa zona, non? Por riba dese pavimento de cantos, temos tamén en todas as zonas en que se excavou, había o seu nivel de abandono, que temos aquí a UE8022, tratábase dun depósito moi homoxéneo, limoso, duns 5 centímetros de espesor, e que tamén, acostumbrados ao material que aparece en calquera intervención, que sobrepasa tal, isto a ser un espacio público saliu moi pouco material. Significativamente, o que máis saliu foron numismas, moi mal estado de conservación, pero bueno, dos que temos o máis tardío, este de Marco Aurelio, que tamén nos dá unha fecha a máis tardía, pois eso, ao finais, pois eso, témolo por aí, pois, segunda metade do século II. O que non quere dicir que non haxa materiais máis tardíos, porque sabemos que este nivel de abandono do pavimento está cortado pola muralla, porque o comprobamos, veremos despois, e a muralla, en todas as intervencións que se fixeron, onde se puido documentar esta tirafía con materiales, temos unha datación en torno a 270 en diante, co cal este pavimento pude chegar aí. Ben, isto entra a fase alta imperial. Unha vez se fai a muralla, nesa zona, tamén nos serviu para documentar o momento da construcción da muralla, vemos que hai un acondicionamento do espacio. De feito, o edificio que foi construído, foi levantado inmediatamente despois da construcción da muralla, porque está a propia cimentación do edificio está sobre unha capa de gravilla, que veremos tamén agora, e esa capa de gravilla está por riba dos restos do intervalo. O intervalo da muralla, que veremos despois, nesa zona son 12 metros dun paquete moi homoxéneo de arxila local, que case non deu material nas zonas en que se excavou, e que iba adosado á muralla. Co cal, constructivamente, é posterior o edificio á construcción da muralla. Se a construcción da muralla pensamos, non hai por que dudar, que é posterior a 270, máis os anos que se tardaría a construir, que pensamos que seremos cantos anos, pois temos que a construcción deste momento constructivo deste edificio, pois é, finales do terceiro, moi pronto, principios do cuarto. A parte deso, pois hai outras zonas, na zona leste, por riba dese derrubo que falábamos dun edificio alto imperial e todo, temos uns paquetes, uns recheos, uns paquetes materiales moi homoxéneos, todos eles, con abundantes numismas todas de Claudio II Gótico, que sempre salen relacionados con este momento da construcción da muralla, anéis, bueno, moito material, cerámicas, vidros, etc. Este pavimento de grava, estou falando así rapidísimamente das fases que documentamos, este pavimento de grava que está por riba do intervalo, por parte do intervalo da muralla, foi unha especie de botado que se fixo para construir o edificio por riba dele. Tamén excavamos parte deste pavimento de grava nas gabias, que destruíron restos, pero serviron tamén para documentar as fases anteriores ao propio edificio. Deu casi nada de material, tamén, pois, deunos neste caso, un antoniñano, non sei se tamén de Claudio II, pois tamén estamos co mismo, finais do século III, etc. Despois, no propio edificio, do que excavamos nós, no propio pavimento, despois falarei do edificio, o pavimento do edificio do Pusignino, bueno, non conservaba moito morteiro de cal, era máis un outro rubro, pero na excavación da gavia oeste do edificio, desde Naxe excavamos parte do pavimento, onde estaba máis desfeito, aproveitamos para facer a gavia. Pois, nesa excavación, pois, tamén aportou materiales, que estes conoces bastante tamén Adolfo, saliu varios fragmentos de cerámica, que non é de Lugo, son producións aquitano-tarraconenses, acta, que chama. Este en concreto é a forma 701A, que ven sendo con esa mesma cronoloxía, finais do terceiro, principios do cuarto. En Lugo casi non ten aparecido cerámica deste tipo, que mostramos. Preguntei a todos que acabaron, os materiales que vienen de Lugo xa son bastantes. Os únicos datos que temos que aparecen foran na Calle Mañá,
no mosaico, que tamén é desa cronoloxía. Despois en Lugo sí que hai en San Cibrao, ten aparecido en outras zonas. Ben, por debaixo do pavimento do Poxinino apareceu, veremoslo despois en fotos, apareceu o nivel de preparación con as lousas de Chapacuña, a modo de aislante, e tamén o levantalo, pois tamén, dun material, como vemos aquí, tardío, hispánicas tardías, unha 37, un plato dunha 15-17, tamén outra moneda tamén de Claudio II, vidros tamén baixo imperiais, bueno, o que cala a datación deste complexo século IV, principio do século IV, cando menos, non? No abandono deste edificio, os poucos restos que podemos excavar, porque recordemos que isto foi excavado previamente a outras zonas, non? Documentamos unha fase de reutilización do edificio, posiblemente na segunda metade do século IV, e no seu abandono tamén atopamos restos, entre eles, un fragmento de xigilata africana, unha 59, non? 59A, unha 59A, que tamén dá con esa adaptación, 320, 380, 400, máis ou menos, non? Algo así, máis ou menos. O mismo que nun muro que finalmente desmontamos, que estaba dentro do interior do propio edificio, dunha fase posterior, que rompía bastante o esquema inicial do edificio. Entón, bueno, consenso cos técnicos da Dirección Xeral e do Concello, levantamos, escavouse, tamén, o mismo, materiales tamén, pois, neste caso, un pouco máis tardíos, polo tema da moneda de Constancia, pois vamos a segunda metade do século IV tamén, un fondo de xigilata africana, de exemplo, unha imitación engovada de produción do ceche dun hábito tardía, tamén do século IV, bueno, materiais do cuarto avanzado. Outra fase que documentamos na intervención residual foi unha fosa co seu depósito de comatación relacionada co convento das Agustinas Recoletas, que está a escasos metros, que foi fundado a mediados do século XVII por aí. E, bueno, no interior documentamos, saliu bastante cerámica, pois eso, de época romana, baixo medieval e moderna, como temos aquí. Ben, vale, caña. Os restos que atopamos eran estes, hasta aquí chegaba o intervalo da muralla. Estes son os muros da segunda fase, que desde que se desmontou, quedou así finalmente, e vemos que, bueno, cando excavamos o máximo de seguridade oeste deste edificio, todos tiñamos esperanza de que salise o muro de peche por lado oeste, pois se tiña entrada e todo, pero non, podemos comprobar que continuaba, e foi cortado pola cimentación do edificio decimonónico do Círculo das Artes, non? Isto é os restos que enseñamos antes, isto é a sondaxe que se fixo pegada á muralla, onde documentamos ese mismo pavimento, ese nivel de abandono, e por riba del, incluso o nivel de construcción, un pavimento con buratos de poste, restos de inducido de cal, pizarra e tal, posiblemente do momento constructivo da muralla, porque por riba del está o intervalo, que todo este pegote amarillo que tiña por aquí. Son 12 metros, e, bueno, na resolución tamén poñía que había que conservar os restos hasta a súa posta en valor para a construcción dos edificios, bueno, as obras. Tiñamos medo que estuvera todo desfeito, porque estaban máquinas por riba e todo, pero, bueno, estaba en perfecto estado, foi tapado con xeo textil, area, os muros estaban encofrados cos anteriores arqueólogos, restauradores, creo que foi Gonzalo de Vic, deixaron moi ben. Con area, por riba delo todo, pois, 1 metro de recheo, por riba un enrollado de ferro con hormigón, que hubo que picar, fixemos o bandito de control arqueolóxico para levantar todo, e, bueno, o edificio conservaba así, non? Isto é antes da súa excavación. Despois o que falamos antes, empezamos coa excavación dos márgenes de seguridade laterais e, bueno, comprobando como a gaballa de construcción do edificio de Círculo das Artes pues, cortara tanto os niveles de derrubo, de abandono, como o propio pavimento do Poxinino, ¿no? do edificio. Unha vez levantamos o murete ese, pues, vimos que, bueno, estaba sentado no propio pavimento. E nada, despois comenzamos, bueno, na zona norte, aquí no límite cos edificios que se excavaran previamente, tamén documentamos 2 plataformas que se poden intentar igual, posiblemente igual 2 plataformas para o asento igual de unha estrutura, tipo pórtico ou algo pechado, pero non sabemos. Os materiales que deron que a súa excavación son coincidentes, bueno, os mismos que no resto da intervención, é dicir, finales do terceiro, principios do cuarto. Na zona leste, o que faláramos, ao lado do ábside, ou, bueno, o raciña, mellor igual unha praciña, non? Semicircular. Nesta zona, pois, tiñamos restos dun testigo, porque había restos de pavimento da segunda fase, esa que falamos do século IV, e por debaixo estaba os restos dun derrumbe antiimperial, con morteiro de cal. A construción deste edificio
toda a base de pizarra, bueno, ten unha banqueta de cuarcitas e cuarzos, por riba os muros son de lousa tomadas con arxila. O derrume que salía aquí nesta zona, que chegaba hasta aquí, pode estar relacionado con un edificio que pode haber nesa zona alto imperial, que falamos. Non sabemos se público, se de que tipo. O que sí que sabemos é que cando se abriu a porta da muralla tamén a finais do 19, precisamente cando se fixo o Círculo das Artes, apareceron nesa mesma zona 3 ou 4 aras, 2 ou 3, bueno, dedicados ao mismo deus indígena, Paramaraeco. Hai investigadores, entre os condeneros, bueno, que dicen que nesa zona podría haber un templo dedicado, bueno, un templo pagano, non sabemos. O que sí que non sabemos tampouco é este edificio, chamanlle templo, pero tampouco temos datos. Sí que é certo que ten unha planta singular, non é das típicas que aparecen en nube, exenta, por todos os lados, falta saber como continuaba por esta zona, pero, bueno, tampouco ten unha planta basilical, como se deu a decir. Vemos aquí, desde a muralla, o que é o intervalo, aquí vexe moito mellor, todo este paquete de arcilla, o edificio estaría por riba del, e aquí a cata que se fixo, non? Esta cata que xa fixeran previamente, bueno, Mariluz e Paco, cando excavaron, nos ampliamos a cara ao leste, e foi cando podemos documentar parte do pavimento de Glaria, Alto Imperial, e o seu nivel de abandono, cortados por la cimentación, que chegaba a estos sustratos e ia baixando. Podemos documentar este pavimento posiblemente constructivo da muralla e o intervalo. Bueno, sabemos tamén a cimentación, hasta aquí non era vista, a partir de aquí está moito medio feita, e no testigo, toda esta zona que se escavou, ainda conservaba restos do enlucido da cal. A muralla de Lugo, nas zonas que sabemos que non estuvo expostas as inclemencias do tempo, que hai recheos, conservase restos do enlucido de cal. Este é unha visual do edificio, e, bueno, comenzamos despois o que falábamos, ca realización da excavación das gabias perimetrais, os drenaxes. Aquí vemos a preparación do pavimento de chapacuña de lousas, o que falamos antes, por debaixo o nivel de abandono do pavimento alto imperial, que tamén, en todas as zonas que se excavou hasta o sustrato, aparecía o pavimento alto imperial del área. O sea, estamos ante unha praza pública de, pois eso, a saber que medidas, non? Igual relacionado con o edificio público pola zona, non sabemos. Na zona norte, pois o mesmo, o pavimento debaixo dos restos destas estruturas relacionadas co templo, pois o pavimento. Por debaixo xa o sustrato. Na mesma gavia onde se meteu o drenaxe perimetral, aproveitouse para meter as zapatas da estrutura metálica que veremos despois. Esta é na zona norte. Vale. E nada, seguimos facendo o que son os drenaxes perimetrais, comprobando pois, o mesmo pavimento, e nada, despois fotos da instalación dos drenaxes, etc. Como se condicionou a zona que se puxo, que se conservou o sitio, pero, bueno, para disfrute público, con drenaxes, xeotextil, etc. E nada, a instalación da estrutura metálica, como está aquí xa o edificio consolidado, instalación dos vídeos, fotos xa acabou. Un panel informativo e un pouco máis. E nada máis. Moitas gracias.